Antes de comezar co noso programa deportivo de hoxe, queremos dedicar uns segundos ao 8 de marzo, Día Internacional da Muller, unha data para lembrar a loita pola igualdade, pero tamén para recoñecer o papel fundamental das mulleres na nosa sociedade, en todos os ámbitos, no traballo, na educación, na ciencia, na cultura e tamén, por suposto, no deporte. Desde aquí queremos sumarnos a este recoñecemento e poñer en valor o esforzo, a valentía e a contribución de millóns de mulleres que cada día axudan a construir unha sociedade máis xusta e igualitaria. E agora sí, comezamos a portería. Bueno, boas tardes. Aquí estamos unha semana máis na Televisión do Carballiño, como sabedes, para falar do fútbol nacional e de outras cousas que esta semana temos Europa League, temos Champions, e penso estou aquí moi ben rodeado dos meus compañeiros. E como dixo Lorena, pois este programa vai dedicado ás mulleres que tanto traballo e tanto sufriron neste país fai moitos anos e que sexa a igualdade para todos. Guerra, boas tardes. Boas tardes a todos, a todas. Felicitar ao do Barcelona que sigue unha xornada máis líderes. Non? Sí, líderes. Líderes. Pero sufriron en Bilbao, non? Pero hai un xogador que marca a diferencia que lle gustaría aos do Madrid telo, é dicir, fai sempre a mesma xogadita, plaf! Bueno, neso vamos ir falando despois xa, e penso tamén temos aquí á miña dereita a Roberto, que tal? Buenas tardes, bien, el Madrid, bueno, más de lo que esperábamos, ahora veremos esta semana cómo va, partido complicado el domingo y partido complicado el que viene este miércoles. Creo que a que non está moi contenta é a Lorena, non Lorena, porque o Depor non dá aí, e se puns final non dá, perder na casa en Riazor co Granada 0-2. Sí, a verdade, bueno, é perder da forma que se perdeu, non, sin xogos, sin actitude, pero bueno, a sorte é que o resto pois tamén tiveron algún tropezo, entonces, bueno, seguimos aí empatados a puntos co segundo, co ascenso directo, entonces, pois, bueno... Hai rumores que queren, que hai rumores, din por aí que eu escoitei en algún medio de comunicación que o adestrador parece que queren bailar algo asilla. Eso é o que escoitei eu, non sei se é certo. A ver, levase moito tempo dicindo, eu a verdade que non son moi fan do entrenador, pero bueno, sí que é certo que realmente, aínda que o xogo non está acompañando, ao final estamos aí arriba, entón, pois non sei o que pasará, dende logo... Será o que lle salva a silla aínda. Exacto, pero bueno, dende logo eu non son, como digo, pero tamén é certo que os cambios, pois igual a estas alturas xa é complicado, entón calquer decisión que se tome vai a ser complicada nestas alturas xa. Bueno, e a miña izquierda teño aquí a Robertico, que esta semana pois non está moi contento o que pasou o venres en Balaídos, non, Roberto? Sí, bueno, eu vou reivindicar que xurdan máis árbitras para ver se o fan mellor que os homes, porque a verdade que como nos pitaron outro día non me gustou nada. Non te gustou nada o arbitraje do outro día, non? Non. Non? Estás... Un pouco cabreado. Un pouco cabreado, non? Bueno, e aquí a miña izquierda, Leo, boas tardes. Tú máis contento, non? Bueno, non tanto. Non tanto. O Atlético de Madrid, justo campeón, e felicitarlo. Justo finalista, perdón. Justo finalista. Ui, ya te la adelantaste. E felicitarlo. Xa dis que vai ser o Atlético de Madrid campeón da Copa do Rei logo. Pode ser. Pode ser, non? Pode ser. Bueno, pois xa, como falamos, vamos a empezar, eu creo que falando do resultado negativo que houve aquí en Galicia, que foi do Deportivo, que xa ben explicou Lorena, porque o Depor non dá, e cando nos momentos claves que ten que intentar chegar aos postos de arriba, pero claro, chegar ao Racing de Santander vai ser complicado. No, o Racing de Santander xa é equipo de primeira e xa está máis que escapado. Mira, se dan conseguido o segundo puesto que acceden directamente a primeira. Si, ascenden os dos primeiros, o terceiro, o cuarto e o quinto. Pero a mí non me importaría estar na piel do Deportivo, perdendo, e siguen aspirando
a ser segundos iguales a puntos, porque eu creo que perderon os outros todos, porque están iguales a puntos. Non ganou o Sí, Santander, creo que foi. pero, No, Santander sí, Sí. pero os outros todos teñen 49 puntos como o Por Deportivo. eso digo que a sorte está nos acompañando un pouco nese sentido, pero bueno, onte tiñamos a oportunidade de poñernos no segundo posto. Eso sí. Bueno, sí que, como digo, é dicir, o xogo non está acompañando, pero bueno, hasta ahora a sorte fixo que acompañaran un pouco os resultados, ir sumando de 3 en 3, pero bueno, onte foi un partido no que non había actitude para ganar, non houbo xogo e o resultado está aí. Bueno, pois, como digo, Roberto, tú que opinas do teu rival aquí en Galicia, que queres que chegue o No, Depor? Deportivo? Sí. Home, eu o que quero, pois, lógicamente, que suban a primeira división para que poda haber un derbi galego, pero o que deben tratar de estar acadar o segundo posto, porque se están entre o terceiro e o sexto van a promoción, aí non se vai necesitar xogo, aí necesítase suerte, porque xa lle pasou 2 veces o Celta e hasta que non chegou ao segundo posto non acadou o ascenso. Bueno, pero tú querías que o Depor subira, non? Para ter ese duelo gallego, non? Home, algúns amigos meus celtistas dirán, oye, e este está tolo, ou que non, pero bueno, oye, é bo para Galicia, é bo, creo que, para o fútbol galego, pois o millor hasta teríamos 6 puntos máis dos que temos hoxe. Tú querías revivir que tú queres revivir esos duelos, non? Home, claro, Non, duelos con deportividade, non só no campo, sino tamén fora del, non? Que é moi importante. Estás de acordo, Lorena? Sí, home, Tamén eu querías creo que revivir ese duelo, non? que esos derbis, pois sí que xa son hora de volver a vivilos, o que non estou de acordo é cor 6 puntos máis do Celta, aí discrepamos. Aí discrepas con Roberto, non? Exacto. Bueno, Roberto, ¿qué? ¿Tú qué opinas do Depor logo? Bueno, yo pienso que esa categoría sigue siendo muy complicada, que hay un equipo ahí también que está peleando, que es el Castellón. Pienso que, bueno, ascender puede ascender, no creo que lo haga directamente. Sí, que sería intentar chegar ao segundo puesto, non? No creo que lo haga. Non. Pero Yo o pienso que segundo, O segundo ascende directo. directo. Sí. El Primero y segundo segundo. asciende directo. Yo pienso que jugar a los playoffs, que podría ascender en los playoffs, habría que ver también qué equipos quedan ahí. Pienso que hay rivales muy complicados, bueno, yo que soy un poco del Gijón, el Gijón está apretando también, pero el Depor, es lo que dices tú, el entrenador, últimamente los resultados que tiene no son muy positivos. Leo? Hombre, a mí me sorprende que sabe cesar un entrenador cuando el equipo está cuarto, pero empatado a puntos con el segundo con el tercero. Sí, pero falan máis polo xuego, porque o Bueno, Depor... pero a segunda división é moi complicada. No, Y, que por complicada. ejemplo, Guerra da por hecho que asciende a Santander, está por ver. La temporada es muy larga y otros años hemos visto equipos que se distancian y luego entran en Barrena. El año pasado en Primera Federación, ¿qué le pasó a la Cultural? Hace 2 años. Pero Iba ahí muy discrepo- destacado y el último era ascendió por regular average. Discrepo contigo esa corrección que faz sobre min. E co Santander creo que leva 3-4 anos Estando aí arriba. estando aí arriba. É dicir, que acumula unha experiencia moi grande. Sí, pero la temporada es muy larga, Guerra, tú lo sabes bien, entras Sí, en sí, dinámica bueno, negativa, pero- pierdes Sí, pero, puntos seguidos. mira, el Santander, la cosa que tiene es lo que vivió el Oviedo en la temporada pasada para ascender. O sea, era un equipo que siempre estaba arriba, estaba luchando por ascender y al final ahí quedaba. El Depor no es un equipo que tenga esa experiencia. El Depor es un equipo que viene de estar en primera ref, bueno, tercera división, primera ref, lo que es hoy en día, y que ha ido ascendiendo poco a poco y está luchando por permanecer y por tener más experiencia. Bueno, Santander é un dos históricos da Liga, que tamén estuvo varios Sí, anos en primeira igual que el división, igual e que el tamén Depor. baixou a primeira reve, máis ou menos ten un No, paso además que parecido leva ao do 12 ou 13 Deportivo, anos aí ao do luchando. Oviedo e do demais. Pero es que lleva- E eu pero volvo es a lo- decir o que di moitas veces Lorena. Aí que hai que ganar, non hai que se xogas ben ou tal, hai que ganar, porque hubo partidos do Depor que non mereceu ganar, e ganou no minuto 95, Penso- e o importante é estar aí. Eu penso que son moi duros co Depor. O Depor é un recién ascendido de primeira ref. Pero esta no creo que fixeron un proxecto para ascender. Os proxectos... Fixeron, Los a ver, proyectos hay que Fixeron unha ampliación de capital. hay que Tamén trabajarlos. fixo un proxecto Real Madrid e mira como están. Sí, Claro, claro. Son Segundo. proyectos que hay que Segundo, trabajar, son claro. proyectos que tienen que mantenerse, no es un proyecto de, vale, ficho a las grandes estrellas y voy a ascender ya porque sí, ¿sabes? Bueno, eu creo que sí que ten equipo para ascender, e máis, eu sigo confiando en que vai ascender de forma directa,
E sí que o que decía Leo, o do Racing de Santander, sí que é certo que leva anos loitando, pero sempre ao final é cando pincha. Entonces non sei este ano o que pasará. Sí, Lorena, pero pinchas un ano, dous, pero a terceira vai a vencida. Non creo que sean o ser humano, cando tropezamos nunha pedra, intentamos non volver a tropezar. Bueno, E podes tropezar dúas veces, pero a terceira non creo. Únicamente que o ser humano sea moi torpe, pero E o logo, Racing Santander non leva... olvidemos que están sin Jeremai, con a pulvarge. Vamos a ver o que tarda en volver. Que son lesións complicadas de recuperar, porque Yamal recuperouse da pulvargia, bueno, parece que se recuperou ben porque anda como un tiro, pero en cambio Nico non se dá recuperado, ahora foi un médico especialista de eso, pero ainda está sin, son lesións moi complicadas. Sí, en todo caso, creo que aínda así sin Jeremai ten equipo para poder ascender e para poder facer outro xogo que non fixo onte. Sí, porque que foi a semana pasada que ganara nos minutos de descontos cando marcara o terceiro gol Soriano. Contra Real. Creo que fora Soriano, non? Sí. Foi Soriano que marcou o terceiro. A ver, o equipo técnico e os señores Cotet deben pensar que con ese equipo poden acadar o ascenso, porque fixo a ampliación de capital, pero non contratou a nadie no período invernal. Bueno, pero xa habría que a plantilla era insuficiente, se tú tens unha plantilla que tú consideras que é suficiente, non vas a andar... E aparte que o fixo pa Begondo, pa tal, esa foi a explicación. Bueno, no mercado invernal sí que houve fichaxes, é dicir, o porteiro que está xogando ahora Fergio se fichou ahora recentemente. Altimira tamén é un dos que se fichou ahora. Pero bueno, eu sigo pensando que hai equipo, pero falla o xogo. Que é culpa do entrenador ou non? Pois... Sí, ás veces botamos claro. Porque o máis fácil sempre é cortar por máis sano que é o adestrador, que Guerra sabe máis mellor de seu camín dos adestradores que sempre pagan as culpas, non che parece? Sí, no, pero a ver, os adestradores vese rápido se cando é culpa da plantilla, non? Volvo un pouco atrás, pásome no exemplo distano do Real Madrid. No, aí estamos de acordo. Acaban de votar ao Ancelotti, pois xa Xabi Alonso, e o Madrid... Mellora está Arbeloa, non vexo ninguna mellora. No. En cambio, tú miras o líder da Liga Española... Bueno, agora vamos falar xa do... No, pero quero poñer exemplo ese. Diu, foi cesar a Xavi, e traer o alemán, e vaya un triplete, non, Leo, corrígeme, un triplete, siguen líderes, sona que vai ganar a Champions e o doblete este ano, sona moito, por como están evolucionando, o Barcelona. E o Madrid non vos queda máis que sufrir. Ahora que dixeche sobre eso de Xavi Alonso, para min máis que unha cesión foi algo de mutuo acuerdo. Para min xa me cheira máis. Bueno, ahora xa vamos falar xa do partido que lle interesa a Roberto, que foi o, bueno, se queres algún comentario do partido de Copa, do que o Barcelona non remontou, que se quedou aí ás portas co 3-0, se queres falar algo de eso, ou xa o deixamos pasar? Yo la verdad... Tenías ilusiones de pasar el Barça. No, voy a ser sincero. ¿Te eches miedo? Te voy a ser sincero, sí. Critico mucho el juego del Atlético de Madrid. Mucho. Eso xa falamos aquí, xa dixemos que xa dixen eu que a ver como salía. Y de verdad, enhorabuena por el partido que dieron, porque se merecía pasar el Barcelona. Yo ahí discrepo, vamos a ver. Pero... Un equipo que pierde 4-0 en la ida no merece jugar la final. Cuestiones distintas, que la vuelta se jugó bien. Perdón, pero el Madrid, ¿cuántas finales no jugó con remontadas? Es igual, no. Un equipo serio no puede perder 4-0 en una ida, salvo que haya una circunstancia excepcional. Pero es lo mismo, el Madrid ganó Champions League con remontadas, el Barcelona si llegaba a remontar es porque hizo un planteamiento... Remontadas de 1-0, bueno, estuvo ahí, yo con 3-0 sinceramente pensé que íbamos a remontar, pero faltaba, faltaba 9, y jugar media hora con Araujo de 9 fue una decisión para mí muy discutible por lo menos. Eso tiña outro. Yo muero con Ferran, si yo quiero goles, pongo delante. E te parece que Ferran estaba facendo un bo partido? No, pero para poner Araujo no. Habrá na canteira un... Yo muero con Ferran. Pero bueno, Flick buscaría outra cosa. Flick buscaría balón á banda, centrar, que Araujo que vai ben por arriba, pues el despliegue físico foi impresionante. Sí, que así acabaron os xogadores, que viste que acabaron todos reventados. Todos lo que hablamos muchas veces. El Atlético tiene el enemigo en casa. Simeone... Sí, xa falamos moitas veces. O de Cholo, xa sabemos como... Pedro, Cojo, e mandaban en medio campo. O Atlético hai que casi tiña que sair a hombros o Griezmann o que correu nese partido. Para min foi o millor do partido. O sea, pero estás falando de Barcelona? O partido de Barcelona. O partido de Barcelona. E un apunte especial que lo hablamos antes. El partido de Cuba sí, fabuloso. La semana pasada hablamos de que era
un jugador sobrevalorado, pero el partido que hizo el miércoles fue No, descomunal. leva 4 ou 5 partidos jugar, así que... A mí me parece el descomunal, central titular para la selección española. Ahora mismo, con lo que, Bueno, aí xa, despois aí de la Fuente con lo xa... que hizo en el Nou Camp frente al Atlético, sin duda alguna. Aí de la Fuente xa sabes que de la Fuente tamén ten algúns xogadores que ten escollidos así, debe ser así amigos ou algo que hai veces que de normal ser titular. Sí. Bueno, vamos falar xa do que lle gusta a Robertico, que aí houve unhas xugadas aí... Nos vamos e volvemos cando acabe de hablar. En fin, no, bueno, xa, no, vamos a deixar falar un pouco, xa hai que deixar falar. Que hoxe dixo que quería falar algo porque non lle gustou o arbitraje. Quería dar algo, que quere dicir? Houve dúas xugadas aí, unha que é o gol, outro que pitaron aí que era penalti, e o árbitro dixo que era un puxón, que non houve penalti porque houve un puxón. Bueno, tú como viches o... No, a ver, tú estuveches en Balaídos, non? Sí, eu son bastante objetivo. Robert, vou... Media hora. Eu son celtista, pero son bastante objetivo. Na xogada que de Vinicius que pega no pau, cando se iba 0-0, oi, se o árbitro pita penalti, tamén podía ser porque hubo un empurrón, que o millón, si hubo un empurrón, como eu vino a Vinicius, Non me esa xugada, Eu na miña televisión non o vi. No, yo hubo, Bueno, bueno, non sei aquí, Roberto, se tú viches algo... No, bueno, hubo A ver, un as pequeno- televisións son distintas, máis pulgada, menos es pulgada. que como Pero estaba en bueno, vivo, como estaba en vivo, sacó la toma que no se estaba en televisión, claro. Oye, estaba en Vigo e en directo. O sea, En no- vivo e en directo, sí, en vivo e en directo. eso. Bueno, sobre o partido, eu creo que foi un partido floxo por ambos equipos. Non, o Celta non creo que dou o 100%, o Madrid xogou como xoga, porque non ten máis, tamén estaba plagado de lesións, de xogadores. Despois, a veces, que sucede nos partidos? Que a suerte o decide. Se Iago Aspas marca ese gol que bateu no poste e que despois calle un balón a como se chama o uruguayo a Valverde. E pegan Marcos Alonso e entra e gana o partido, pois é máis mala suerte. Pero aí moitas veces nós que falamos, para terminar, moitas veces que falamos do VAR. A xogada, se houbera VAR ou non houbera VAR, esa xogada tiña que ser anulada. Por que? Porque hai unha falta previa que lle fan a Fer López. Sí, Fanlle a falta a Fer López. Entonces, a xogada continúa. E despois, ao continuar, hai un centro. Que ese centro, creo que é rechazado polo mismo Marcos López, chega o balón a Valverde, pégalle e tal. Como xa ven rechazada, o gol non se anula. Pero se viñeras atrás, se viñera atrás e ningún xogador do Celta hubiera feito ningún rexeite nin nada, ese polo VAR tiña que ser anulado. Si quieres irte más para atrás, entonces también Courtois, si ya no, se echa el balón un poco más adelante, se tenía que anular a la hora de sacar. O VAR anula xogadas, o VAR anula xogadas mentras o equipo contrario non ten o control do balón ou non rexeita un balón, un despeche. No, creo que o control, ten que ter o control do balón para que se volva atrás. Creo que é así a norma, non me veo. Pois aí hubiera sido diferente, pero bueno, o 1-1 podría ser o resultado máis xusto, pero bueno. Bueno, Lorena, tú como viches o partido, viches a xugada? O fútbol non é xusto. Bueno, sí que é certo que creo que ningún estuvo xogando o millor fútbol, que igual o Celta mereceu algo máis, pero bueno, o que decimos sempre, o fútbol non é xusto e o Madrid marcou os goles e o marcar máis goles ganas e é o que lle pasou desta vez. E é o que lle suele pasar ao Real Madrid, a verdad. Pero a xugada que a ti que che pareceu falta, non? Mollamos, non nos mollamos? Que podría ser falta, podíase pitar, pero bueno, tamén creo que, o sea, non era unha falta, non era unha decisión tan clara como para anular un gol xa despois de que se... Que non biches así unha que fora unha falta clarísima, que foi así, que podíase pitar, pero que non. Efectivamente, eu creo que se pudo continuar o partido e foi gol e non creo que sea algo que realmente pois fose tan claro como para pitalo. Robert? Yo la verdad es que estoy con el arbitraje de ese partido, estoy demasiado enojado. ¿Sí? Muy injusto. ¿Por qué? Porque no se pitan dos penaltis claros al Madrid. Aparte del que dijo él, o incluido. El que saca el segundo portero del Celta de Vigo con la mano. Yo en mi vida había visto un paradón tan bueno como ese. Pero tú cuál dices. El de Jutla. El de Jutla. Pero, a ver, vamos a ver. No me puedes decir que eso no es No, vamos a ver. En mi vida he visto que anulen una jugada por un empujón. Perdóname, eu acabo de decir que a Vinicius
se pitaran todo eso, pero non se pita, fixeron, porque eu vino, o sea, todo un defensa, cando vai ao lado, os que xogamos ao fútbol, algunha vez, o que vai ao lado do dianteiro, mandalle un empurrón ou algo para tratar de desestabilizarlo. E mandoulle o empurrón que, oye, foi contra as gradas publicitarias, Vinicius, do impulso e da inercia que traía. Ahora, a xogada que estás dicindo ti de Jungla, ti non ves a Moriba, ti estás vendo a Jungla que lle dá ¿Cuándo has visto que se pite eso? ¿Cuándo has visto que se pite eso en un córner? ¿Cuántas caídas no tienes en un córner igual? ¿Por empujones o jalones iguales? Siempre las hay, nunca se pita. Yo estoy con Roberto. Siempre los hay, siempre se pita. La cuestión es... ¿Con qué, Roberto? Perdona, con que está a mi derecha. Si el defensa, empuja ese delantero, pitan penalti. Estoy convencido de que no. Yo creo que es una faltita y no me parece suficiente para anular la jugada. Se tuvo contigo. que haber pitado mano y penalti en esa jugada. Y voy más allá. ¿En qué medida esa falta incide en el remate que supuestamente no hace el delantero? No, pero que esa das por hecho que el defensa va a despejar. Bueno, despois por eso deu a compensación de non anular o gol a O que Ferrón. din é que o balón viña a esa zona e co impuxón, co xogador co anulou e que non podía participar nesa xogada, que o balón viña. Se o balón fora a outra zona, se cada podía ser. Pero si el balón con el rechace a la mano iba para otra zona. No, bueno, pero Boriba estaba por adiante. O que din é que... Pero si os xogadores do Real Madrid nin reclamaron penalti. Guerra, a ver. Os xogadores No, do Real Madrid reclamaron la mano. Reclamar Mao é reclamar penalti. Yo creo que porque dentro da área Mao é penalti. Eu Era creo penalti. que hai actuacións que forman parte do fútbol e non se pode pitar todo calquer empuxón, calquer toque es entre que es lo que xogadores, estamos porque diciendo. que Vale, senón- pero entonces algo que dixe unha vez. Se está anulando la jugada por un empujón tonto. Vamos a deixar que as normas sean a interpretación do árbitro ou que se ejecuten. Porque Está claro que... empuxón é falta, ¿no? A ver, Entonces claro todos que los empujones dentro del área en un córner es falta y penalti. Todos. No, nos corres hai moitos agarros e moitos impuxos. Es que es lo mismo. Es lo mismo que pasa en cualquier córner. si pita penalti diríamos que es un penaltito. Eso que di... Se No. fora ao contrario que eu que di Leo, se fora ao contrario, a ver se pitaba penalti por ese impuxón. Pero vamos a ver, estamos falando de cousas que primeiro que non ten que ter moi claro é o que están ali no bar, non un bar normal, no bar este de fútbol. Primeiro teñen que ter claro as cousas, as reglas. A ver, o que estaba falando, que hai veces que pitan faltas por un empuxón, hai outras veces que non, hai outras veces que pitan manos, e a outros equipos non lle pitan. Entonces teñen que ter claro, as normas teñen que pasar todas iguales. E agora mesmo no bar, se volvedes partidos, as normas non son para todos os equipos. Non entran igual en todas as Non entran, eso é certo. Entón, eso teñen que ter moi claro. E mentre non teñan claro, pois vai haber equipos que van salir beneficiados e outros perjudicados. Neste caso, pois tú como eres seguidor do Madrid, sales perjudicado porque tú crees que foron penaltis. Siendo Claro. mano era penalti. Claro. E ao mellor, se ao revés, tú crees que ao mellor non eran penaltis a favor do Celta. Entón, o que teñen que ter claro é os señores que están no bar, as reglas do fútbol. E agora mesmo non as teñen, porque perjudican e favorecen a moitos equipos. Entón, o VAR, para min, xa o teño dito en outros programas, non está axudando ao fútbol actual. Está complicando totalmente e hasta o está facendo feo ao fútbol. No, Sí. estamos sabiendo que el arbitraje español está siendo Sí, malísimo. porque hai xugadas que tú No tengo que es malísimo. justo porque, repito, aquel famoso partido PAOK Celta, hubo dos decisiones muy extrañas del VAR, dando un gol que para mí no lo era y anulando otro que lo parecía. Pero, Leo, creo, perdón que te interrumpa, creo que, non sei se foi ese partido, creo que foi na Copa o El tercer gol Barcelona, del Barça. o segundo. Ese, ao mellor ao Celta pitanlle fora de xogo, e é moi parecido ao que lle pitaron ao Celta, creo que é un centro tamén, non? O do Barça. Sí, de frente E é fora de xogo do Barça. Polas imágenes é fora de xogo. Sí, Pero non parecía. le repetiron nada, non salieron... No. Pero a dónde queremos chegar? Que No, eu quero aos máis chegar- grandes ou depende de onde quero estés, chegar ao vanche pitar resumen que dunha fixen forma hai ou un outra. minuto. Quiero- Que non ten que ter claro é os señores Do VAR. do VAR. Teñen que saber as normas e teñen que pitar a todos por igual, que neste caso non lle pitan a todos igual. Volvo a repetir, a uns beneficianse e outros non se benefician. Pero que hablamos el otro día, perdona, el VAR tiene que estar para cosas muy claras. Correcto. Un gol fantasma, una agresión. Ahora, estas jugadas tan complicadas, como aquí no nos ponemos de acuerdo, el VAR lo que hace es Barullar máis o barullar coso. el partido, demorarlo, porque después- retrasarlo. Es que, mira, ya con esta jugada se vio perfecto. El árbitro fue al VAR a ver la mano
y justo viendo la repetición en el VAR fue cuando se dio cuenta que había un empujonado. Porque aí teñen que analizar a xugada toda. Claro. Pero no, Pero o problema pero é que los del VAR, el audio del VAR dice que vaya a revisar la mano. Sí, pero cando hai unha mano, o que fai o VAR... Y luego fai están viendo la analiza- repetición y dicen, pues mira, Pero también que hay una analizan- falta. Porque analizan a xugada toda. Pero, a ver, non mira, solo penalti. Pero van a ver la mano. Sí, Eu sí. nese caso estou totalmente Vendo de acuerdo co Leo. O VAR tiña que ser pouco así. Outro Os día- goles Moi claras, que moi ves claras. dudosos que ao mellor entrou, non se ve que entrou, cousas difíciles, pero las manos son muy tú non complicadas. podes pitar un fora de xogo por un dedo. No recuerdo, Estoy de mira, acuerdo. otro día no recuerdo qué partido era. Un posible pisotón na área, ¿no? Que falta. Esa é outra, pero Entonces, un posible pisotón. Pero entonces, os do VAR saben as reglas, ou deben saber porque son árbitros profesionales e demais. E os narradores, e os espectadores, non? O espectador e os que estaban de narradores decían é que depende da velocidade da que ti Pero vexas a imaxe. esa é outra, porque perdona que te interrompa, a velocidade pero esa é parece outra, algo, pero con... Ese é outro dos pisotos, é outra, porque hai pisotos que os árbitros sacan tarjeta roxa en algún pisotón, e hai noutros que non. É E non dicir, pitan falta tampouco. E non pitan falta, entón, volvo a repetir por terceira, teñen que ter claro eles como son as reglas ahora mismo. Eu non as sei, a min teñeme totalmente confundido. Sí, porque despois xa van esas xugadas que despois xa analizan os expertos que lle poñen un par de xugadas, din para que analizan tal e cual. Foi cando despois xa dino a razón a Barcelona no pisotón a Koundé, que era falta, pero o árbitro Correcto. tal, por eso saliron, despois danche razón, pero o equipo que perdeu, E logo de parar o partido moitas veces 6, 7 minutos que se paran para analizar unha xogada que logo dicen que estaba mal analizada. É que tú xe vas con prisa a ver un partido e teste que facer a idea que vas a salir tarde. No, pero vas a salir tarde. No, eu non vexo que despois o apliquen moito Eso foi- no descuento. É no. un desbarajusto, Eso Barro. foi- Eu vexo que hai 5 ou 6 minutos, e comparado con outras ligas, poñen 10 e 12 minutos. Sí, pero Porque aquí- hubo 5 ou 6 más os cambios, oye. Porque Roberto, eso- pero hubo- ahí entra el tema televisivo también. pero hubo otra No, no, aí entra o que sucede, o que se perde. No, pero hubo Non unha entra. xugada que foi cando o gol do Barcelona que anularon no Calderón, no Wanda, perdón, que botaron 7 ou 8 minutos para analizar aquilo fuera de xogo, porque se estropeara o non sei que Non sei, igual. o automático, Pois ese é o que quero chegar, pero ese gol non o podían analizar, nin miralo. Sí, de acuerdo. É gol e punto. Porque aí sabes por que se ve eso? Porque eles quitan as imágenes, porque as ven, claro, pero ese gol non se pode anular. No, porque aí non falla, non estaba A o ver, sistema, que estaba eu- tuvendo que facer manualmente. Mira, Eso- se me permites Se algo. trata eu- do Barcelona, se trata, pero non. Sí, no, Eu o que é igual creo- con papel, algún goliño que anima que anularon. Se acaban co fútbol. Vamos a ver, eu o que creo é esta xugada. É gol. E chaman o árbitro para que vaya ao VAR. E o árbitro está aí 5 ou 6 minutos. Oye, ante a duda, dá o gol. Ti non podes estar 6 minutos aí. Eu creo que debe dar o gol. Sí, sí. Ou se está 6 minutos aí, porque levamos vistos árbitros que van ao VAR e duran, ven así, repítema, Bueno, saca tarjeta ou tal. Vamos Pero hai deixar outro vamos deixar xa o do VAR e os dos árbitros, porque vamos a analizar Sí, un despois pouco. tomamos algo Sí, salir vamos de a aquí. analizar un pouco o xogo do Madrid o sábado, que parece ser que con Arbeloa isto non pite, Roberto. No, también hemos tenido mucha mala suerte con las lesiones. Hoy incluso vi anunciada la lesión de Carreras, o sea, ya pueden hacer una plantilla entera de lesionados. Como dicen, ya salió la selección de Suiza nueva, que salen todos los jugadores del Madrid con una Sí, cruz bueno, roja. pero tamén estaban cando ainda non tiña tantos lesionados, o Madrid tamén non pitaba, pero sí. No, pero estás en un momento de la temporada que es que necesitas tener un empujón hacia arriba y no puedes tenerlo porque no tienes plantilla. Bueno, pero todos os equipos teñen lesións tamén, porque tú mira o xogo Barcelona tamén, cantos lesionados ten, tamén ten uns cuantos, Pero Mira, ¿quién hay tiene John, lesionados? Ten Valde, ten Koundé, o centrocampista, Christensen, Gavi, ten 6 ou Mira, 7 si xogadores Sí, Ojalá. pero aquí en el Madrid tienes a Mbappé, tienes a Rodrigo suspendido, ahora lesionado ahora, tienes Carreras, que es el lateral izquierdo titular, Bellingham. o sea, tienes Ah, a pero Bellingham vamos- lesionado, son nombres. No me compares a Valde con Valde. Bellingham, con Mbappé. Pero No, aquí hai, bueno, mira, aquí hai dúas, algo que vexo eu. Ou hai ou se Sí. Dime, sí, Roberto. ou se fan menos partidos, non? Ou se fai o exemplo que está facendo o Celta.
Bueno, Porque vos vedes- os partidos non te metas ese fregado, Roberto, porque os partidos son igual en Inglaterra, Vale, son pero igual que en Alemania, son igual en Francia, é igual en O Celta está España. xogando os mismos partidos que está xogando o Barcelona e o Madrid. Son- E cantos lesionados ten? Son Por la rotación, Xa, está pero- todo o equipo rotando. Robert, Entonces, pero oye, Madrid, hai por que moitos darlle... lesionados que teña, ten que ter unha plantilla que lle garantice as lesións. Bueno. É dicir, ten que ter 22 tíos que poda un suplir a outro, é o Real Madrid. Bueno, Guerra, perdona que te interrumpa, que está moi ben o debate, pero temos que ir uns momentos a publicidade.